Muy buenas tardes a todos. Muchas gracias por estar aquí, por acompañarnos. La idea de poder hacer estos encuentros viene justamente de la importancia que las colecciones han ido asumiendo en los museos de arte contemporáneo en los últimos años y la necesidad de poder trabajar sobre la colección de una manera sistemática y sistematizada. Y el 30 aniversario del CEGAC era la manera de poder abordarlo de una manera muy directa. Quiero recordar dos cosas antes de presentar a la mesa y de poder entrar en la cuestión. Y es que, por un lado, en la exposición de trabajo en equipo, en la planta baja, justo en la línea de vida, donde aparecen las exposiciones que inauguraron el centro y luego prosiguieron la programación del museo, figura la imagen del cartel de la exposición de Maruja Mayo como hito fundacional y después aparecen las actas de una serie de encuentros y un congreso, fueron unas jornadas que tuvieron lugar en el Consello de Cultura Galega en el mes de marzo del 93 y que de alguna forma reunieron a lo que era la sociedad civil en Santiago, la sociedad civil gallega. Participaron en esos encuentros y en esas discusiones arquitectos, escritores, artistas, comisarios, gente vinculada al arte contemporáneo, pero también a otros aspectos de la cultura. Y fueron unas jornadas realmente fundacionales para el museo. Yo creo que en términos generales, en términos históricos, este caso de CEGAC es muy singular y muy especial. Eh, Hay que subrayarlo porque la voz de la sociedad civil reclamando, pidiendo y sobre todo pensando en el museo estuvo antes de que el museo tomara forma. Por tanto, muchas de las cuestiones que aparecen en esa publicación, que fue editada después por la Xunta de Galicia y que podéis encontrar aquí en esta biblioteca, han sido posteriormente cuestiones importantes en las distintas direcciones y para los distintos equipos y sobre todo para ir conformando y dando forma a la propia institución. Y en ese sentido, al volver a pensar la colección, parecía apropiado poder empezar reivindicando unas jornadas, no con aquella ambición, porque aquello se trataba realmente de la fundación de un museo, el primer museo de arte contemporáneo para Galicia, sino un poco como pequeño laboratorio de pensamiento y de discusión sobre la realidad de la colección y el futuro de la colección. Para más adelante, además, la idea es poder organizar un congreso sobre colecciones públicas que permita reunir a directores de otros museos de arte contemporáneo en España que han trabajado o que están trabajando en la misma dirección que nosotros y que de alguna manera tienen los mismos problemas. En numerosas conversaciones que hemos mantenido en los últimos años, varios directores, sobre cuestiones vinculadas con la colección, la ampliación de los museos, los almacenes, los préstamos, etc., hemos visto cómo todos los museos, estamos tratando de reforzar la institución museo a través de la colección y de cada una de las colecciones, pero a la vez estamos pensando en la necesidad de que esas colecciones sean intercambiables, que haya una fluidez de intercambio, préstamos a largo plazo y
Esta exposición, Implosión, por ejemplo, es fruto también de conversaciones con la anterior dirección del Reina Sofía sobre la posibilidad de tener préstamos a largo plazo en una situación en la que hubiera un espacio de colección permanente. Bien, dicho esto, quería también hacer una pequeña situación de cómo es la colección ahora y de cómo es la propia situación de la colección en comparación con lo que empezó siendo en los años 90. La cuestión es que en esos primeros años 90, en el 93, no había una conciencia de que el Centro Galego de Arte Contemporánea fuera a ser un museo, sino un centro de arte más bien. Con el tiempo y enseguida, con la dirección de Gloria Moure, cuando se empezó a adquirir obra específicamente para el museo, comprada con fondos para el museo, hubo una deriva de ese centro de arte contemporánea hacia un museo de arte contemporánea. Y eso es algo importante porque ha ocurrido también en el propio Reina Sofía. El Reina Sofía, si recordáis, también tenía esa doble realidad, Museo Nacional, Centro de Arte Reina Sofía, o incluso el Centro de Arte 2 de Mayo, recientemente ha recuperado el término museo en su definición y también ha sido un centro que nació sin colección, nació con la colección que la propia institución depositó en él y es algo que ocurrió también aquí. Aquí, sin embargo, en el CEGAC, y es algo muy relevante, Gloria Moure, que en aquel momento pertenecía al Consejo Asesor de la colección Arco, consiguió el depósito de un importante número de piezas de artistas internacionales que fueran depositadas por la Fundación Arco en el CEGAC. Eso le dio al CEGAC un enorme impulso y la capacidad de poder presentar y organizar exposiciones de primer nivel. Ese depósito tenía además un contrato por el que el CEGAC estaba obligado a adquirir por valor de 100.000 euros en Arco cada año obra que interesara para incrementar la colección del museo. Entre 2013 y 2014, IFEMA y la Fundación Arco reclamó la colección. Yo en aquel momento no estaba aquí, todavía no sabía cómo que estaba todavía Miguel von Haffe, y fue una situación en la que no hubo posibilidad de negociación y hubo que devolver la colección. Lo que ocurre es que con esa devolución de la colección también concluyeron o se acabaron algunas cosas muy importantes. Por ejemplo, ya no había un presupuesto de 100.000 euros para comprar en Arco, tampoco un almacén externo, tampoco un handling y, por tanto, la colección se resintió enormemente. Cuando en 2015 yo me hago cargo de la dirección de este museo, el presupuesto para compras es de 30.000 euros. Si tenemos en cuenta piezas que están ahora en las distintas exposiciones del 30 aniversario y en concreto, no sé, estoy pensando en el Joseph Kossut, ha habido momentos en los que la colección del CEGAC, como las colecciones de otros museos, como el MUSAC, el Centro Andaluz de Arte Contemporáneo, el IBAM, etcétera, tuvieron una importante dotación de dinero que ha permitido la construcción de esas colecciones. En los últimos años hemos tratado de mejorar y de poder reparar ese daño, porque de alguna manera hay que señalar ese daño en la medida en que no nos ha permitido, o no ha permitido en estos últimos años, el seguir comprando al ritmo que se compraba anteriormente. Pero tiene explicaciones y uno de ellos es efectivamente la crisis económica
que se empezó a sentir en 2010, aunque habría que situarla en 2008. Bien, dicho esto, como preámbulo, que me parece importante también para que tengamos la situación de por qué hay X lagunas o tantas lagunas en esta colección y en otras, ¿no? Pero hablando de esta, hay una serie de lagunas que no se han podido completar en los tiempos que habría sido deseable. Quiero pasar a la presentación de nuestros compañeros de mesa, que todos ellos han trabajado desde distintos puntos de vista sobre la colección y sobre museos y sobre arte contemporáneo. En primer lugar, Iñaki Martínez Antelo, que después de licenciarse empezó a trabajar en el IBAM, posteriormente empezó a trabajar aquí, en esta casa, en registro, si no me equivoco. Primero publicaciones y después registro. Publicaciones y registro. Secretaria de dirección también. Y de ahí pasó a Barcelona, a Casa Asia. Auditorio de Galicia en Santiago, Casa Asia en Barcelona y posteriormente al Marco de Vigo, al que accedió a la dirección en 2005. Disculpa. Rosario Sarmiento, que es especialista en coleccionismo y en la historia del arte de la mujer con una larga experiencia profesional en el ámbito de la museografía y la gestión cultural. Durante años dirigió la colección de arte Caixa Galicia y fue subdirectora de la Fundación Caixa Galicia. Entre el 92 y el 96 fue crítica de arte de la voz de Galicia y entre 2012 y 2014 en Radio Coruña, en Cadena SER, colaborando también con revistas especializadas como Arte Ibérica, Arte Omega, Arco Noticias, Luces, periódicos como Mundiario y Sermos Galicia. Además es coautora y coautora de diversas publicaciones y ha comisariado y organizado un amplio número de exposiciones como Arte Inexistente, Mulleres do Silencio, Chillidas, Francisco Leiro, Picasso, Frida Kahlo, Diego Rivera o Janis Kunelis, entre otras. Además, es miembro de la Comisión de Artes Plásticas del Consello de Cultura Galega. Recordar, por otro lado, que es comisaria de una exposición que se inauguró hace muy pocos días de Leopoldo Novoa en el Museo Provincial de Lugo. Por último, Miguel Anxo Rodríguez, profesor de la Universidad de Santiago de Compostela, está especializado en Historia del Arte Contemporánea y Teoría del Arte. Participa desde 1998 en proyectos de investigación sobre escultura contemporánea, paisaje urbano y arquitectura. Se especializa en el contexto de Galicia y norte de Portugal. Ha realizado estadías de investigación en Hertogenbosch, en Holanda, y Winchester, en Reino Unido. Trabajó en torno a la historia social del arte en la segunda mitad del siglo XX, con estudios sobre procesos creativos, formación artística y confrontación entre políticas culturales y espacios de creación independientes. Es autor de distintas publicaciones, como, por ejemplo, ese Hertogenbosch Sargadelos, a creación en cerámica a través de dos instituciones, y también coeditor de Espacios de Creación Contemporánea. Bien, por otro lado, son personas conocidas en nuestro ámbito porque de alguna manera u otra los tres han colaborado en muchas actividades del museo. En concreto recuerdo, Miguel Anxo, el Congreso de Nuevas Narrativas, que fue también que se desarrolló en noviembre de 2017 y que fue también un primer impulso a una reflexión sobre la colección y la manera de poder
articular la colección del CEGAC, rompiendo con una dinámica que hasta entonces había sido la de una ordenación temática y se intentó en aquella ocasión, para acompañar al Congreso, una ordenación experimental cronológica o de cierta perspectiva histórica. Bueno, dicho esto, haríamos una primera ronda que empezábamos contigo, Iñaki, y de ahí irán saliendo los temas de discusión. Moi ben, pois boa tarde, benvidos e benvidas a todos. Moitas grazas polo voso interese. Antes de nada, quería agradecer a Santiago e a Pedro a invitación e tamén a iniciativa por abordar esta iniciativa que considero tan interesante como a colección do CEGAC, unha cuestión que creo que especificamente nunca foi abordada nunhas xornadas, aquelas xornadas que falas ti do Consello de Cultura Galega, eu creo que foron no Hostal dos Reis Católicos, se non recordo mal, verdad? Estabas tamén. Pero eran como generalidades, o museo xa estaba rematado, o edificio xa estaba rematado, creo, non? Cando pouco antes de que chegara a Gloria á dirección do museo, Sí. era unha maneira poñer sobre a mesa como tiña que ser o perfil do futuro director ou directora. Sí, pero bueno, creo que ali non se falou nin de colección Gloria concreto. estaba invitada, Sí. era cando viraba o espacio Poblenou, Ujú. pero de unha maneira era como unha costa en común, ¿no? Pero despois sí que é certo que fixemos, eu creo que ti estiveches invitado, no Consello da Cultura Galega se fixou unha xornada, 2 días de coleccionismo que creo que foi no 2015, se non recordo mal, ¿no? E aí sí que invitamos a coleccionistas, galeristas, pues, a María de Oswald, a Ignacio Toler, unha serie de personalidades que tiñan relación co mundo do coleccionismo público, privado e tamén corporativo, ¿no? Pero creo que con excepción iso que eu recorde, me parece que non... Bueno, disculpa. Vou recuperar, isto parece sálvame, xa vou a recuperar a palabra. Eu falo moito, parezco Fidel Castro. Entón, bueno, o Disculpa. feito, nada, encantado, non, se ademais te preguntei, encantadísimo. O caso é que nestes 30 anos do CEGAC, despois de distintas direcciones, distintos equipos, distintos gobernos, pois non existe, por menos eu non o coñezo, un documento público sobre a colección, non? Sobre as liñas que ten que ter a colección. Penso que non é tarde, que xa era hora e que, bueno, que ojalá que estas xornadas sexan o comenzo de moitas máis e tamén que esta exposición de Pedro feita como caso de estudo, pois que sexa realmente un caso de estudo, un modelo que se poda continuar con outras etapas da colección, que, bueno, tamén teño que dicirte, Pedro, que tamén escolliches quizás unha das etapas mellor representadas na colección e, bueno, pero, bueno, eso podemos falar máis adiante. En todo caso, o sea, penso que a colección dun museo ten que ser algo clave para todos os departamentos do museo que teñen que xirar en torno á colección, penso o departamento de exposición, de publicación, de publicacións, de educación, de actividades, entón realmente é un tema demasiado importante como para que non exista eso, en principio un documento tamén para que independentemente das distintas direccións, momentos, orzamentos, gobernos, criterios, pois que haya un documento, digamos, para que haya unha continuidade. Os que fomos convidados a estas xornadas recibimos un guión cunha serie de cuestións moi ben feitos, a verdade, moi interesante para axudarnos a reflexionar ou tratar de responder unha serie de preguntas clave sobre a colección e creo que estes días, que ainda que non imos a chegar ás conclusións totais, que sí que pode ser un bo comenzo para ir abrindo liñas de traballo, ideas e modelos para poder continuar. Antes de nada, bueno, ademais, eso, casi estaba aquí cando foi ese inicio do CEGAC e eso, pois como falábamos agora, cando se encarga o arquitecto o museo non había ningún proxecto museográfico, ningún plan, ninguna colección, ningunhas liñas de
traballo e foi cando coa primeira directora con Gloria se incorporan este depósito da colección Arco que falaba Santi, eso que foi tan importante, aparte de porque de repente aparecían aquí unha serie de obras que incluso moitos xa non sabíamos distinguir de todas as veces que as vimos si eran da colección 12G ou da colección Arco. Algúns deles están nesta exposición da planta baixa, penso no Boltanski, no Buren, en pezas que realmente xa formaban parte da nosa historia, ¿no? Eso, e ademais o que decía Santi, que ademais esta contraprestación de que o CEGAC tiña que adquirir, de facer unha serie de adquisicións en cada edición da feria, que tamén se perdeu reducindo esta capacidade de compra do CEGAC, ademais da pérdida, eu creo importante ese valor simbólico que tiña esa colección e esas posibilidades de negociación para intercambiar e conseguir préstamos para determinadas exposición, aínda que os préstamos se decidían en IFEMA, en Madrid. O CEGAC tamén tiña sempre a última palabra, era persoal do CEGAC, entre os cais me incluyo os que viaxábamos de correos para levar obras. Entón, se perdeu realmente cando se foi no 2014 un montón de capital simbólico, ¿no? Ademais desa colección Arco, se incorporou tamén enseguida a colección chamada colección Xunta, Xunta de Galicia, claro, que realmente non era unha colección, sino que era unha serie de obras, a maioría pinturas, compradas para decorar despachos institucionais, e non o digo en tono despectivo, ademais hai pezas interesantes, pero que non foran compradas en ningún caso con vistas a que foran a entrar máis adiante nunha colección, neste caso nunha colección autonómica, ¿no? Este inicio do CEGAC no 96. Pois ben, uns anos antes inauguraba en Valencia o Iván, no 89, un museo no que se traballou no seu proxecto museográfico e na súa colección ao mesmo tempo que estaba construindo o edificio desde o ano 84, o sea, que sí que había modelos próximos e xa de un certo éxito, un certo recoñecemento incluso internacional, cando este CEGAC empezou, ¿no? É moi curioso, neste primeiro catálogo de presentación da colección do Iván, no que estaba detrás, como sabedes, Vicente Todolí, falaba de que había unha importante limitación de recursos que xa nos anos 80, cando empezaron a comprar, que xa lles era imposible acceder a mercar certo tipo de obras, algo que parece que se está repetindo sempre en todas as épocas. Entón, tentaban comprar outras liñas para facer un exemplo así, digamos, rápido. Eles que en Valencia querían incorporar o equipo Crónica, querían empezar co pop, xa non podían, digamos, comprar obras do pop americano e decidiron comprar pop inglés. Teñen actualmente unha das coleccións de obras de Richard Hamilton e de outros artistas máis interesantes, non? Tamén optaron por comprar algo que non se facía en ningún caso en outros museos españois, obras consideradas menores ou non tan representativas, ou digamos que abrían novas liñas de traballo para certos artistas ou para certos movimentos, e comprando, en vez de grandes pinturas, pois debuxos, maquetas, fotografías, colás, arquivos, libros, revistas, este tipo de soportes que foron precisamente algúns dos adquiridos para incorporar a esta exposición Implosión que temos aquí na primeira planta. O sea, algo que no Iván se facía, eso, nos anos 80, ¿no? Hai 40 anos. Algo parecido conta Borja Villel cando se incorporou a colección do Magba, que tamén estaba unha colección feita con distintas obras de distintas coleccións privadas e públicas, e, por exemplo, conta neste libro de conversas que ten con Marcelo Espósito, que se non lichedes eu vos recomendo, que é moi entretenido, que fala sobre as súas etapas na Tapies, no Magba e no Reina Sofía. E sobre a colección do Magba, di que cando chega a inicios dos 2000, a colección do Magba fíxose con moi pouco orzamento. O mercado impón criterios homoxéneos no sistema internacional de arte sobre que é o que hai que coleccionar, pero ao mesmo tempo fai inaccesibles esas obras para un museo público que non pode chegar
polos seus orzamentos limitados, non? É dicir, no MACBA demostramos que era posible crear unha colección histórica sen excesivos recursos, construindo unha memoria que non fose autoritaria, baseada na oralidade, no documento, na fotografía e no cinema. Non? Un pouco tamén volvemos ao mesmo que plantexaba Todolino Iván e bueno, algo parecido ao que estamos falando e o que fixo Pedro e Santi para incorporar obras para esta presentación da parte conceptual da colección do CEGAC. Non? Entón, bueno, vendo estes exemplos do Estado español, está claro que unha colección dun museo recolle tamén a historia da propia institución. No caso do CEGAC, case que se pode ver, ainda que houve certa continuidade, o que se comprou en cada unha das épocas, se pode ver, houve épocas de moitos orzamentos, épocas de orzamentos moito máis reducidos, e tamén se intúen as dificultades dos distintos momentos. A pesar deso, a colección do CEGAC, bueno, agora mesmo o podemos ver, que esta colección do CEGAC en todo o edificio ten moita máis coherencia e moito máis interese do que podería parecer, e xa, bueno, xa son 30 anos que xa é unha trayectoria importante. Tamén fala da trayectoria do museo a través das súas exposicións, xa que moitas das exposicións se intentou ou se adquiriron obras. Tamén fala, e non cito a ningún director máis, Manuel Segade, cando fala no seu proxecto, creo que gañou a dirección da Reina Sofía, e fala tamén sobre que facer coa colección, e cando fala de contar na colección a historia da propia colección, ademais de que fala de outras cuestións como de chegar a un consenso antes de comprar, de contar unha historia non lineal, fala tamén de paridade, vernacularidade, dunha vontade educativa, de evolución, de introducir as artes vivas na colección, de sustentabilidade, de arquivo oral e de novos modos de mostrar. Unha colección dun museo ten que ter unhas liñas que a definan, igual que un museo ten que ter unha misión. E ao mesmo tempo ten que estar aberta aos cambios que se producen no mundo da arte e no mundo en xeral. Nestes anos 90, cando se empezou a formar a colección do CEGAC, non se falaba, como sabedes, nin de xéneros, nin de sustentabilidade, nin de moitas cuestións que hoxe non se poderían obviar para empezar a facer unha colección ou para seguir construindo unha colección como se está facendo no CEGAC. Hai que pensar que hai disciplinas que poderían ser incorporadas á colección, que poderían ser máis sustentables, que non necesitan espazo de almacén, nin gastos de seguro, como pode ser o cine, a performance ou outras disciplinas. Tamén se podería comprar de maneira compartida, como xa fan hai décadas algúns museos. Xa estou rematando. Penso que sería desexable, e seguro que non son o único que o pensa aquí, que poidera haber no museo algún conservador, interno, externo, traballando a tempo completo nesta búsqueda de obras para incorporar a colección, propoñendo obras para comprar, conseguindo préstamos ou depósitos a longo prazo, isto que estamos falando, que poderían incorporarse progresivamente á colección ou ás distintas presentacións da colección. En Galicia hai coleccións privadas, pero tamén hai coleccións públicas prácticamente descoñecidas das que se podería seleccionar obras para o discurso da colección. Estou pensando nos premios Díaz Pardo da Diputación, que ninguén sabe moi ben onde acaban esas obras, ou os novos valores da Deputación de Pontevedra, ou o premio do Auditorio de Galicia, por exemplo, que por certo se inaugura hoxe, agora hoxe ás 8:30, que esas obras que están ben dotadas, un premio que está ben dotado económicamente, as obras que gañan volven a mans do artista porque o auditorio non ten colección, o Concello de Santiago tampouco, e quizáis se podería facer este tipo de traballos de colaboracións institucionais e por que non incorporar estas obras que do premio CEGAC. Nestes últimos anos os gañadores do premio auditorio foron artistas, algúns representados na colección do CEGAC, outros non, pero foron artistas como que seguro interesantes, como Diego Vices, Julia Huete, Berio Molina, Mary Pais, Olaya Sendón, Federico Strato, Manuel Leirís. Podría ser unha idea a traballar. Hai unha cuestión, creo que das máis interesantes, que se nos plantexan
neste guión que se nos envía para participar nestas xornadas, e é que si consideramos interesante que haya sempre unha parte da colección exposta no CEGAC. Bueno, creo que a todos nos interesaría, pero ao mesmo tempo todos sabemos que o CEGAC quizás non é suficientemente grande como para permitir eso, e, bueno, pues a verdade é que estaría moi ben pensar en solucións. En todo caso, bueno, esta exposición que acabamos de ver, bueno, que a vimos agora algúns, ainda que xa viéramos de implosión, creo que nos dá unha idea clara do potencial que ten a colección do CEGAC cando se traballa ben, cando hai un traballo ben feito. Entón, bueno, pues, noraboa Pedro, noraboa Santi, e a seguir traballando así. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias, Iñaki. Pasamos a palabra a Rosario. Bueno, pois moi boas tardes a todos e a todas. Moitas gracias por esta invitación, tanto a Santi como a Pablo. E a verdade é que eu, bueno, Iñaki nos falou, quizá voi en primeira persoa, porque coñeceu e viviu bueno, pois esos inicios do CEGAC, non? Eu, a verdade que agradecín este guión que me enviáchedes. Eu me ceñín un pouco ao guión que mandáchedes e, bueno, a miña visión evidentemente é distinta, porque é a visión de unha persona que ve desde fora, que ve un arquivo de obras, moitas delas que eu non coñecía, que formaban parte da colección do CEGAC. E, bueno, pois un pouco a partir de aí eu fixen pois unhas certas reflexións, bueno, para intentar aportar esa visión non crítica, pero sí unha visión máis desde fora de unha persoa que ve a colección e que vai vendo un pouco pois esos elementos que bota en falta ou tal, non? Bueno, unha das primeiras preguntas, cuestións que nos facíades en relación, partindo da exposición, que, por certo, bueno, os dou a enhoraboa pola comisariado da exposición de implosión, me parece moi interesante, mas me parece, digamos, unha moi boa maneira de empezar a traballar sobre a colección. Preguntabais que outros núcleos ou seccións podían identificar un pouco dentro da colección. Bueno, a verdad que eu, en xeral, despois de facer unha vista de páxaro, non veo núcleos moi claros ni definidos, non? Teño unha idea sobre todo o que é o ámbito de fora de Galicia. Eu fixe unha división entre que eran os artistas e as obras representadas de Galicia e o que era fora de Galicia. E veo, digamos, un pouco o conxunto da amalgama que entendo, non sei se isto no certo, que tamén pode ser produto de compras, adquisicións en diferentes momentos baixo diferentes directores que probablemente primen ámbitos uns o mellor complementarios, pero outros en detrimento disos, non? Sí que veo, por exemplo, máis definido o que pode ser artistas galegos nas últimas xeracións. Eu creo que a partir dos 90 hai unha representación amplia e boa, non? Tamén hai artistas portugueses contemporáneos, aunque penso que podría susceptible de ser complementada, pero, bueno, pode ser un núcleo para empezar a traballar. Evidentemente Atlántica, porque Atlántica, bueno, pois si estamos falando de un museo que a súa obra máis antigua é do 55, bueno, pois Atlántica sabemos que marca tamén un hito importante na trayectoria da contemporaneidade en Galicia. Así que é certo que, bueno, pois, por exemplo, Antón Patiño hai pouca obra, de Huete, Mechulamas, e quizá non sean representativas dese momento, pero sí que se poderían complementar pois, con préstamos de outros centros, de outros museos, etcétera, etcétera. Ao fío un pouco disto, e en relación con esta cuestión, tamén se nos preguntaba que núcleos considerábamos que non están representados na colección ou que están pouco representados, non? E que deberían estalo. Eu aquí fago unha reflexión e eu iría máis que a plantexar núcleos concretos ou ámbitos concretos que quizá hubiera que ampliar compras. Creo que é unha colección moi importante de moitas obras, sino tratar de establecer criterios ou liñas de actuación. É dicir, co que hai, creo que se pode traballar nesa liña, non? É dicir, o mellor non é o máis fácil, pero penso que se pode traballar porque hai mimbres para facelo. E hai mimbres para facelo precisamente pois, con esas liñas un pouco que comentábamos antes, non? De préstamos, por aquí se está falando, isto evidentemente é unha colección pública e un centro público, pero tamén hai en Galicia colecciones privadas ou corporativas que poden ser susceptibles en un determinado momento de traballar con eles, de que fagan préstamos e con obras realmente
de importancia, de moita importancia, que poderían completar en moitos ámbitos este discurso do museo. Non? Ben. Insisto un pouco en esa idea de relato, ¿no? Porque para mí sempre a idea de construir unha colección é sempre buscar de alguna maneira un relato, é dicir, bueno, darlle un sentido ao que hai, ¿no? E realmente penso que se non hai ese fío conductor é moi difícil entenderlo. E en este caso, nunha colección pública como é a colección do CEGAC, yo creo que hai unha serie de factores, estamos falando de, digamos, de un pouco de la entelequia, do que da teoría, aunque despois leválo á práctica é moito máis complicado, no? Pero penso que nunha colección pública pois a historia, a identidade e a conexión co seu tempo deberían de primar, no? Deben de ser unhas liñas a ter en conta, no? E esa referencia sempre ao propio, que neste caso do CEGAC creo que están, porque hai esa colección, digamos, de referencia a arte e artistas de Galicia importante, pero esas referencias creo que son fundamentais. E que, porque de alguna maneira tamén as colecciones, eu creo que falaba antes contigo, ou non sei, contigo, Pablo, é dicir, tienen que buscar a súa especificidade. Eu creo que eso é fundamental, non? É dicir, que saibamos que esta é a colección do CEGAC porque tiene unha especificidade. É dicir, a colección Mafre sabemos que ten unha excelente colección de arte, de fotografía española contemporánea en, bueno, pues, se buscamos unos comisarios, que xa, sabemos que vale. Eu creo que a especificidade é o que dá sentido de unha maneira ou de outra, é dicir, que non, eso non significa que sean colecciones de gran número de obras, pero sí que teñan un criterio, unha liña, é dicir, algo que as identifique, que isto evidentemente non é un obxectivo, pero non sempre é fácil de conseguir, sobre todo cando falamos dunha historia tan complexa e con unos estratos que se han ido poñendo uno encima de outro. Bien. En canto a obras de artistas concretas, se hai alguna conxunto de obras de especial significado, bueno, eu aquí faría un pouco o mesmo, no? Es dicir, desde cando se queren buscar referencias? Desde o 1955, desde as xeracións de posguerra, dos 60, os 70, solamente se queren buscar esas referencias en Galicia, fora de Galicia, no territorio español, é dicir, eu creo que todo eso varía tamén para darle, digamos, o contexto, no? Eu fixen como unha pequena, bueno, digamos, unha pequena apunte e digo, bueno, se pensamos na posibilidade de que o marco histórico sexa desde 1955, porque é a peza máis antigua, no? Penso que, por exemplo, habería que incorporarse nin máis lonxe e para dar sentido a ese discurso a nomes da historia da fotografía, por exemplo, que penso que non están representados. Falo desto como podría falar de outras cousas, no? Falo de Virxilio Viéitez, falo de Reiniero Fernández, do que se fixo unha exposición non fai moito tempo aquí, de Veiga Roel, de Manuel Ferrol, que me parece fundamental, por exemplo, a serie da migración, que estivera nun museo como o Centro Galego de Arte Contemporánea, porque lle daría, ademais, un valor importante a todo o que é a fotografía histórica documental en Galicia. Por suposto, falo de Xosé Suárez. Todos estes son fotógrafos que se fixeron exposicións, bueno, non fai moito tempo, non? E, sobre todo, bueno, pues, falo, de máis longe, tamén de Cristina García Rodero e o Trastempo, no? O Trastempo, que foi unha exposición, creo que comisariou Miguel Bonjafe, sí, aquí no museo. A mí me parece que para entender a Galicia contemporánea e moitas obras de moitos creadores contemporáneos, probablemente haya que ver estas imaxes, no? Entón, bueno, isto é unha cosa que a mí se me ocurriu, pero, bueno, e, por suposto, tamén, aí xa falo para o meu territorio, as mulleres artistas de Galicia, digamos, das xeracións intermedias, non falo de Maruja Mallo, ni Julia Miguillón, ni falo das novas xeracións, que sí que efectivamente, pois, Pamen, está Victoria Biel, están todas esas artistas, por suposto Berta, pero falo, pois, de nomes como que me parecen fundamentales, que deberían de estar, como Bea Rey. É dicir, aquí tenemos obras de Caruncho, de Evolución, pero me parece que Bea Rey é unha artista fundamental para entender eso, e esa conexión que tiene tamén, pues, por exemplo, co Laboratorio de Formas, con Seoane, no? Falo de Elena Colmeiro, que, por exemplo, hai obras de Xavier Toubes, me parece que 5 ou 6, sí, que eu contabilicei. Moitas. Non sei cantas, porque eu contabilicei no Excel, pero, bueno, chamoume moito a atención, non, por suposto, en detrimento, todo o contrario, me parece un artista fantástico, pero Elena me parece que, é dicir, van prácticamente paralelo e creo que non se pode entender.
acaba de falecer, e ademais, bueno, pois é unha artista a la que penso que se le pode comprar moitísima obra porque ela vendeu moi pouco ao longo da súa vida e están os seus, bueno, pois heredeiros, e penso que sería unha compra incluso fácil e tampouco moi cara, non? Falo de María Antonia Dans, de María Victoria de la Fuente, que, bueno, non sei, sino que Iñaki o sabe porque traballamos nunha exposición no Marcos xuntos, pero das poucas mulleres artistas do século XX que estuvo representada na Bienal de Venecia. Na Bienal de Venecia, creo recordar que do ano 64, seleccionada por Luis González Robles, ¿no? Con uns cadros interesantísimos que despois ela levou unha outra trayectoria distinta. É dicir, que estamos falando da historia da arte contemporánea en Galicia, que sería interesante, pero, bueno, como isto moitísimos máis, non? Apunta aquí o nome do Luis Patiño, por exemplo, as novas xeracións, que me parece tamén unha referencia importante, acaba de ter un premio importantísimo na Bienal, non? En cuanto a un pouco ese modelo, si o modelo típico, tipo histórico cronolóxico, un modelo temático, unha amalgama, eu penso que un modelo non contrapone outro, non? Penso que os modelos, máis ben todo o contrario, non? Máis ben son modelos que se poden complementar e enriquecerse, non? Os discursos temáticos parten sempre de referencias históricas, o que acabamos de ver, non? Cronolóxicas, xeracionais. Entonces non creo que sea importante, sino eu sempre insisto que o que é importante, o que queremos contar é como se fai ese relato. Independentemente dos módulos que se poden ver, tú podes facer unha exposición dos fondos dunha colección a partir de unha obra, de dúas obras, de un diálogo con diferentes momentos, é dicir, creo que iso non é importante, sino que, bueno, teñas máis ou menos claro que é o que queres contar, non? Este tema de que si unha vez que a medio prazo se pode identificar ou desenvolver todos os núcleos que compoñen, que deberían de compoñer, no? A colección do CEGAC desde 1955 hasta o presentes, si sería desexable unha posible exposición permanente. Eu creo que sí, absolutamente, é dicir, creo que, como máis contaste, bueno, moi ben, no? Que, por exemplo, non sabía que xa nos seus inicios, nos anos 93, hubo unha vocación non de ser un centro, sino de ser un museo. A mí me parece que sería fundamental ter un espacio, non sei cual, si o que Sisa, bueno, propuso, no, para ter colección permanente ou outro espacio máis pequeno, máis grande, complementario, pero sí que sería importante, porque de cara, eu creo, de cara ao público xeral, e falo tamén desde fora de aquí, no, desde a xente que podemos ser profesionais, que coñecemos máis ou menos os fondos que teñen os museos, os centros, etc. Pero quizá de cara a xente de fora non se sabe, non se coñece moito da colección. Entón, creo que ese sería fundamental, non? O que decía Iñaki, por exemplo, da colección da Xunta, que, bueno, traballei cando se empezaba a formar aquella colección, estamos falando do ano 92, hai moito tempo, eu son xa unha persona moi maior, por exemplo, esa colección, eu ás veces preguntaba, incluso intentei que prestaran para unha exposición, e non se coñecía, non? Entón, as coleccións se teñen que coñecer, se teñen que dar, visualizar. As coleccións non se montan para estar montadas nos almacéns, iso non ten sentido. Por iso, un pouco, volvía a falar do tema das colecciones corporativas. Todos sabemos as colecciones das antiguas caixas, son colecciones magníficas e que, bueno, pues, ou por exemplo a colección MAC, que desapareceu do éter atmosférico de Galicia, non? Parece que ser que está no Museo Patio Herreriano, pero, bueno, mellor aí tamén unha certa obriga de que se podan ver, aí hai fondos tamén espléndidos. Es decir, que todo isto, non se trata tanto, quizá, de que vamos a poñernos a comprar como locos para ir tapando huecos, porque nas coleccións sempre hai huecos, sempre vai haber, iso é lógico, cuanto, digamos, utilizar recursos que eu penso que están aí, non? Ben, bueno, onde se podía situar? Bueno, pois iso un pouco xa o comentaba. Eu creo que é importante que exista sempre unha identificación entre continente e contenidos, incidir moito na idea de que é unha colección pública, de que arte público, entón, bueno, está feita, al final, a cabo, con todos os nosos recursos económicos. Entonces, esa visibilidade creo que é importante e que, además, revierte tamén na propia imaxe positiva do centro, non? Ben, que papel consideras que tería a existencia dunha colección permanente en relación á programación de exposicións? Eu creo que boa. Eu creo que boa, porque iso é un elemento que se pode retroalimentar, non? É dicir, non significa que desde a dirección de programación ou desde o centro haxa que facer unha
política de exposicións temporais para ir cubrindo ocos. Pero sí que se pode utilizar, ¿no? Utilizar recursos. Estou falando, por exemplo, do que comentábamos de Rainiero, comentábamos, por exemplo, de Xosé Suárez, que foi unha exposición feita na Cidade da Cultura, pero ao fin e ao cabo da Xunta de Galicia, que é o mismo, digamos, o mismo patrón, ¿no? Entón, bueno, pues eso se pode quizá utilizar para ir tal, que é un tema de retroalimentación, ¿no? E que papel consideras que tería a existencia dunha colección permanente en relación á cultura en Galicia na próxima década? Eu creo que debería de ser unha referencia, ¿no? Porque as coleccións de arte, un pouco incidindo no que contaba, contan a historia, ¿no? E influen, sobre todo no caso das colecciones públicas, tamén no coñecemento e a posta de valor dun artista, na posta de valor e o coñecemento dun movimento artístico, é dicir, de unha xeración e evidentemente, claro, tamén facer unha colección pública tiene un grado de responsabilidade, pero aquí xa partís de un ámbito moi amplio que hai, ¿no? Entonces, digamos que desde a miña idea sería un pouco ir recompoñendo todo iso, ¿no? E por último, se facilitaría a colaboración con outros museos. Bueno, creo que aquí hubo xa unas, bueno, está testado, ¿no? A colaboración coa Fundación Arco, coa colección Arco, outras colaboraciones eu creo que sería importante, pero, bueno, de alguna maneira tamén que a colección do CEGAP vai a outros sitios, es decir, eu creo que unha das funcións, bueno, pues, dun centro de arte contemporánea como o CEGAP tamén é poñer en valor non só a súa colección, sino os seus artistas, as súas produccións, e iso se consigue, todos o sabemos, é un pouco eu te doi e ti me das, non? É dicir, que cando pides un préstamo, pides toda a colaboración, te deixas sempre unha relación un pouco de bueno, de interdependencia, non? E creo que iso pues, é importante, non? E me parece que non había nada máis. Bueno, a relación co do CEGAC coa Universidade, bueno, que está aquí Miguel Anxo, creo que eso falaría moito mellor que a mí. Hai boas ideas aí. Pero bueno, creo que é importantísimo e fundamental porque ao fin e ao cabo estamos formando os futuros profesionais, non? Entón, bueno, creo que evidentemente co CEGAP, pero bueno, cualquier centro, museo, colección, eso é importante. O sea que, bueno, estas son así unhas reflexións moi rápidas. Moitas grazas. Moi ben, moitísimas grazas, Rosario. Eu quería apuntar unha cuestión que creo que é interesante sobre o que dicías, que esa unha das liñas que estivemos aplicando tanto na organización da programación de exposicións como tamén en termos de compras e moitas veces tamén de doazóns dos artistas, é ese traballo de artistas ás veces non galegos, non? Ou ben internacionais ou españois, tal, de traballo co territorio galego. É dicir, de integrar pezas destes artistas que están traballando coa súa visión de Galicia. Hai unha tradición de colección no CEGAC que a partir do camiño. Claro, o camiño é un termo ao final que é moi flexible. Va moito máis alá do camiño, é o feito de camiñar, e de feito fixemos unha serie de exposicións recentemente, coincidindo co Xacobeo, xustamente para ver cales eran as posibilidades da propia colección para pensar a idea de camiñar. E moitas desas pezas que estaban na colección están falando non só do camiño, sino do feito de caminar, pero tamén de aspectos de Galicia. E integramos algunhas pezas que despois vimos efectivamente que entraban nesa liña, ¿no? Desde puntos de vista moi diversos, pero que ao final confluían nunha reinterpretación do territorio galego, neste caso. E as exposicións. Sí. Están realmente moi interesantes, ¿no? Pero bueno, esta idea, pues, por exemplo, con la colección de fotográfica de Vigo, o tema de Vigo Visións, que foi unha cosa que produjo a Fotobienal, un pouco esa idea, ¿no? Pero fotógrafos de primeiro nivel
que fotografían unha cidade e despois esos fondos forman parte Sí, esa colección é magnífica. É unha idea fantástica Sí. e creo que en su momento tampouco creo que non tiña moitos recursos tampouco a Fotobienal para facer aquilo. É dicir, que ideas hai moitas que poden complementar e que se poden aplicar en cualquier momento. Eu apuntaba o tema de Cristina porque pareceme que, bueno, como se fixo aquela exposición aquí, a mí chamou Sí, un pouco a atención. non quedou ninguna peza na Claro, colección. É dicir, claro, que hai tamén tampouco, esas claro, contradicións. é dicir, bueno, realmente, despois de gastar diñeiro en traer esa exposición e producila e demais, porque é máis amplísima e importantísima, bueno, aquí estamos falando de un retorno, claro, un testigo retorno importante. permanente, claro. Moi ben, pois vamos a pasar a palabra a Miguel Anxo. Moitas grazas. Bueno, moitas grazas, Santi, pola oportunidade, ¿no? Que das tamén un pouco para reflexionar e debatir en torno á colección, unha colección pública, bueno, de máis entidade, ¿no? A nivel de arte contemporáneo en Galicia, ¿no? E gracias a Pedro tamén, parabéns pola exposición de Implosión, en torno ao arte conceptual a partir de un dos argumentos, ¿no? Un dos temas que de algún xeito pode unificar a unha serie de obras da colección e pode, bueno, articular diálogos con coleccións tamén externas, ¿no? Era moi importante, eu creo que organizar este coloquio, este debate en torno á colección era moi importante precisamente por algo que se te ha comentado xa aquí, que a ausencia de outros debates previos, ¿no? En torno a unha colección que implica diñeiro público, diñeiro de todos e todas, e, polo tanto, hai unha exigencia, un pouco unha responsabilidade social, e é bo reflexionar sobre que hai na colección, como pode crecer, un pouco que oportunidades hai, ¿no? De sacarlle máis partido a un patrimonio que é patrimonio público, ¿no? Entón, parabéns e desde logo, pois, felicitarvos pola oportunidade tamén do coloquio, ¿no? Nada, a mí ocorríaseme un pouco, non? Un pouco en torno a esa idea da colección. O primeiro que pensei cando cando Pedro me convidou un pouco a participar é en como nace o CEGAC, non? Un pouco que algo que comentabas ti nas primeiras palabras no inicio da charla, non? E claro, o CEGAC nace como un centro de arte contemporáneo, non como un museo. Pero efectivamente pronto empeza a asumir unhas certas funcións de museo, non? Unha por albergar unha colección que pretende ser a gran colección de arte contemporánea de Galicia, non? E logo polas exposicións que, sobre todo nos inicios, foron bastantes exposicións tipo retrospectiva, ¿no? De grandes nomes dos anos 60, 70, da contexto internacional, e entón cumpliu unha función educativa impresionante. Sobre todo impresionante, marcou tamén un pouco ese cambio de paradigma que vivimos en Galicia nos anos 90, realmente, non? Porque coincidiu cas primeiras xeracións que puderon estudar na Facultade de Belas Artes, non? Entonces, cumpliu unha función educativa moi importante e marcou realmente un antes e un despois, non? Nese período. Aproximou a moita xente a creación contemporánea, sobre todo a nivel internacional, trouxo a Galicia artistas de referencia e se editaron catálogos de referencia. Nese momento, eso era novo, por así decirlo, ¿no? Era novo e coincidía cun momento de ansia un pouco por internacionalizar a creación contemporánea, etc. ¿no? E entón había que ser contemporáneo. Había que ser contemporáneo. E entón eso marca de algún xeito os inicios da colección. Eu entendo que os inicios da colección veñen moi marcados por esa ansia de estar coas últimas tendencias. Se analizamos un pouco a colección e un pouco analizando a colección, vemos que hai moita compra de obra a partir dos anos 90, de obras de artistas contemporáneos galegos e internacionais, non? Entonces, no contexto internacional, penso que está bastante ben representado, que a panorama de arte actual, das tendencias actuais, o sea, chamadas actuais, posteriores aos 90, obviamente, según as posibilidades económicas, se compraba o que se podía comprar. E se compraba según a preferencia dos distintos directores, do museo. Pero, de algún xeito, esa urxencia do contemporáneo está, eu penso que bastante ben cuberta a nivel de tipo de arte, de instalacións, de videocreación, incluso de temáticas, artistas máis ou maior ou menor calidade, etc.
pero efectivamente pasa o tempo e nos chega un pouco a urxencia un pouco de repensar que é o que hai, ¿no? Porque como todas as institucións públicas que teñen, todas as coleccións públicas que xa teñen un certo percorrido, polas que pasaron varios directores, obviamente cada director marca o seu estilo, o seu gusto persoal, ¿no? Pero falta a veces unha reflexión seria un pouco do que temos e de onde cara onde temos que dirixirnos, ¿no? E entón, claro, nesas chegamos xa a pasa o ano este crítico, no? da crise do 2008 e o panorama artístico xa mudou moito. O CEGAC deixa de ser esa referencia, entre outras cousas, porque xa hai máis oportunidades para a xente nova a nivel, a xente xa se pode formar de outros, tanto na universidade como por viaxes, de algún xeito xa está moito máis familiarizada coas novas tendencias, deixa ser esa referencia, pero ademais é que, especialmente a partir do cambio de milenio, estamos vivindo tamén un novo cambio de paradigma. Un novo cambio de paradigma no cal esa urxencia por ser contemporáneos e por ter os grandes nomes da arte deixa paso a unha reflexión en torno aos tipos de discursos e de narrativas que se establecen en torno á arte, non? Nese cambio de paradigma, todo o que ten que ver cos discursos da alteridade, co tema da memoria, co tema da comunidade, empeza a cobrar moito máis protagonismo, non? Sobre os grandes nomes da arte, non? Como citabas o seminario que fixemos no 2017, Novas Narrativas, e eu penso que foi un pouco un seminario no que se deu conta un pouco de que o cambio de paradigma estaba aí xa, de que o cambio de paradigma estaba aí. Non foi tanto un seminario para analizar a colección, sino máis ben para analizar os discursos e as narrativas vinculadas coa arte, non? Sobre todo desde un punto de vista crítico, a historia da arte, da crítica, dos estudos visuais e tal. Entonces, pudemos ter, a parte das comunicacións, da xente que presentou comunicacións ao seminario, unhas ponencias moi interesantes, unhas conferencias moi interesantes que viñan desde os estudos visuais, Mieke Val, desde os estudos culturais, desde Germán Labrador, por exemplo, non? A crítica institucional, por parte de Jesús Carrillo, e despois tamén desde o ámbito do feminismo, do estudo de xénero. O que se veu a demostrar un pouco no seminario, creo que unha das cuestións máis positivas foi a importancia dos discursos e dos relatos cando analizamos o visual, cando analizamos as imaxes e a arte, non? Entón, de algún xeito, non era algo novedoso, porque simplemente estábamos constatando que os discursos e os relatos estaban cambiando. E neste punto é cando se fai máis urxente que o CEGAC, cando reflexiona en torno ao que ten na colección e ao que lle falta e ao que podría conseguir, o faga desde unha reflexión en torno tamén aos relatos e os discursos, de algún xeito unha argumentación en torno ao que ten, non? Porque a arte sempre, efectivamente, un dos mellores elementos dos mellores termómetros un pouco, non? Das cuestións sociais, dos problemas sociais e da nosa realidade, non? Bueno, dito isto, un pouco aí penso que é un dos grandes retos, non? E se facemos un pouco unha visión retrospectiva e respondendo ás preguntas, non? Que facía Pedro, pois a mí se me ocurre, por exemplo, que hai fases do que sería un pouco a arte galega, non? Presente na colección, que é unha parte sustancial da colección. Non é, obviamente, non sei que porcentaxe exactamente agora mesmo ocupa a arte galega, pero era unha porcentaxe sustancial, non? É máis do 50%, verdad? Sí. Pois... É moi importante. Claro, eu penso que, por exemplo, facendo un repaso das obras que hai da arte galega, nos anos 80 hai unha representación bastante boa, nos anos 90, a partir de aí hai unha representación bastante plural, poden estar outros artistas, podemos ter máis obra de uns, de outros, pero bueno, hai unha representación bastante boa, pero de antes dos 80 hai moi pouca cousa. Entón, claro, hai que plantear un pouco desde onde
queremos ter unha colección consistente, non? Porque sí que hai certas obras dos pioneiros, de Caruncho, un pouco de o Mampaso, de algúns dos pioneiros da abstracción, pero despois hai unha especie de pequena lagoa, chegamos aos 80, pero casi, bueno, con algunhas mostras dos 70, pero hai como, bueno, unha falta de articulación dese período, non? E logo, sí, logo a partir de aí o relato está bastante plural, bastante aberto, non? Hai boa representación tamén de artistas do ámbito da lusofonía, de Portugal ou de Brasil, hai unha representación bastante interesante. E tamén considero que hai unha representación bastante interesante tamén de fotografía vinculada aos anos 70, tanto a movementos feministas, por exemplo, ¿no? Martha Rosler, un pouco algún tipo de videocreación ou vinculado ao feminismo, ¿no? Ou ámbitos específicos como incluso como a fotografía conceptual un pouco nos países do leste, que é un ámbito interesantísimo, que hai unha pequena colección moi interesante no CEGAC e que podría ser un pouco unha vía tamén de seguir expandindo para completar un pouco esa parte dos países do leste deses anos, non? 70. Logo, obviamente hai achegamentos pois con obras boísimas tamén de arte povera, de algunhas obras de arte povera, de algúns dos nomes importantes de arte dos anos 60-70, ¿no? que están ben representados. Bueno, poucas obras, pero obras das ocasións pois, de gran calidade. Bueno, pois, de algún xeito, fíxose como un acompañamento, planteouse un acompañamento do que sería o relato da arte galega, pois con unha serie de pinceladas ou de grupos de obras que, bueno, que se intenta reconstruir certos contextos de xeito, bueno, máis ou menos un pouco, non sei como decirlo, non? Completando, facendo un pequeno acompañamento con períodos previos, o sea, dos 60-70, pero sobre todo o que hai e moito é arte actual a partir dos 90, moita fotografía internacional, hai unha colección moi grande de obras que son fotografías ou videocreación, pero, como vos decía, falta un pouco unha reflexión sobre o que había antes dos 80, ¿no? Sobre esas obras que hai pequenas pinceladas, hai material riquísimo por traballar e que eu creo que aí hai un campo moi forte de exploración. Digo sobre todo isto, esa imaxe retrospectiva, porque, de novo, o CEGAC naceu cando naceu, nos anos 90, onde había que ser moi modernos e moi contemporáneos, e por eso, de algún xeito, hai tanta obra dos últimos 30 anos, non? Claro, habría que reflexionar sobre que é contemporáneo, que é ser contemporáneo, non? Pero, bueno. Que boto en falta? A nivel de arte galego e dese relato que, xa digo, vexo que empeza nos 50-60, a mí boto en falta algúns clásicos, nomes fundamentais que de algún xeito fan tamén un pouco dan o paso cara a arte das últimas décadas de Galicia, caso de Luis Seoane ou de Raimundo Patiño, hai moi pouco de Patiño. De Patiño hai algunhas cousas. Sí, hai dúas. Sí, pero de Seoane non hai nada, e de Patiño hai solo 2 pezas. No Reina Sofía teño un home que falaba Begliota, a serie, e no Magba tamén. Sí, pero para a entidade e para o lugar estratégico que ocupan estas figuras, tanto Seoane como Raimundo Patiño, chama a atención estas ausencias, non? Ou esa casi non hai apenas. Todo o traballo na gráfica de Raimundo Patiño, pero tamén de Luis Seoane, están facendo un pouco de enlace co que hai interese polos medios de masas, nun momento que era crucial ese debate a nivel teórico, tamén a nivel internacional, toda a semiótica, todo o que ten que ver cos debates sobre a necesidade de conectar coa sociedade de masas. Por tanto, penso que son figuras que chamo a atención que non estén. Logo, coincido totalmente con Rosario das mulleres. Tamén, de feito, tiña notado moitos dos nomes que dixetes, Elena Colmeiro, Bea Rey, son figuras claves na modernización estética dos anos 70 en Galicia, 70, 80, Rosalía Pazo ou María Xosé Díaz, non? O sea, creo que non hai nada de María Xosé Díaz ni de Rosalía Pazo na colección. Claro, son nomes que de algún xeito están facendo o enlace, a transición entre estes pioneiros. Claro, e iso botase un pouco en falta. A parte de nomes,
nomes propios, tamén certos contextos tamén falta un pouco que non se traballan máis. Por exemplo, Atlántica, os artistas de Atlántica que de algún xeito tiveron un percorrido nas galerías están ben representados, bastante ben representados, pero non hai apenas do grupo dos colectivos que estaban traballando na Coruña xa antes, xa nos 70, a Galga, Sisga, a Carón. Moito dese traballo non son, a veces, non son pinturas, pero eran intervencións, o que se fixo aquí no psiquiátrico de Conso, que foi dunha radicalidade bestial, como colectivo, non? Un pouco desde a carón, fixeron unhas performances, hai vídeos, hai material en vídeo de todas esas intervencións que deron lugar a unha película, Fora, non? A película de Fora, creo. Sobre todo esa intervención de colectivos artísticos que querían socializar a arte. Bueno, pois performance, grabacións do que eran accións performáticas, non? Material gráfico, revistas ou publicacións, todo ese material gráfico entre os anos 70 e 80 é formidable e eu creo que é unha lagoa que implica tamén repensar un pouco tamén a idea de obxecto artístico da colección, non? E como comentaba tamén Iñaki, no caso do Iván de Valencia, ese concepto da gráfica, da publicación, do papel, as testemunhas que de algún xeito derivan nos arquivos, de algún xeito. E nese contexto dos anos 70 e principios dos 80 hai material fantástico e que se pode, eu creo que é factible recuperar. E finalmente outra das lagoas que tamén atopaba, que penso que tamén para o caso galego, é o realizado tamén entre os 90 e os 2000, vinculado sobre todo a artistas que traballan coa electrónica, con colectivos, caso, por exemplo, de Alga Lab, Berio Molina, que hai algunha obra de Berio, creo. Todo o que foi o Festival IFI, en Pontevedra no 2001 foi impresionante, e o levaron a cabo estudantes da propia facultade. Material, vídeo performance, arte electrónico, houve un momento de eclosión moi forte e iso é unha pena que non haxa registros, non? Eu creo que hai un material tamén fantástico e que, bueno, debería ser un pouco unha exigencia para todos nós tamén un pouco revisitar ese momento de eclosión dunha arte colectiva, que moitas veces era un traballo colectivo, non? E que pode dar lugar a registros en vídeo, en material gráfico, publicacións, etc. Bueno, dito isto, e finalmente tamén conectando tamén coa referencia a Cristina García Rodero, que me parece moi pertinente, ao que comentou Rosario, tamén a Ana Turbau. Cristina García Rodero e Ana Turbau son nomes fundamentais para a gráfica, para a fotografía, para a documentación na Galicia deses tránsito, non? Os 70, 80, son xente que veu de fora, pero que fixo traballos fantásticos, non? Pechando ese capítulo, vou intentar ser breve e non estenderme moito, non? Pechando este capítulo de lagoas que atopo, simplemente na arte internacional, eu non me obsesionaría demasiado cos grandes referentes da arte do ámbito anglosaxón, porque xa os coñecemos todos porque están ata na sopa, perdón polo comentario, pero, por exemplo, non vexo apenas representación de xente do ámbito islámico, do mundo dos países musulmáns. E sería moi interesante pola cercanía e pola necesidade tamén de achegarse a realidades que no mundo globalizado deben estar aí, non? Así como Latinoamérica ou a lusofonía, pois pode ter unha representación interesante, faltame un pouco ese achegamento ao ámbito dos países islámicos, non? En relación coa pregunta sobre a colección permanente e a necesidade de amosar, eu creo que sería moi desexable, non sei ata que punto sería posible facelo no CEGAC, no mesmo edificio do CEGAC, seguramente era complicado polo espacio que requeriría, non? Pero sí que é moi pertinente facer algo así como retomar un pouco esa idea das exposicións a partir da colección, exposicións que se foron facendo a partir da colección, que cando estaba tamén os fondos de Arco, almacenados no CEGAC, exposicións temáticas, pero obviamente vinculadas a actividades, de algún xeito non como un mostrar a colección, non? Sino que sexan esas exposicións temáticas ou por períodos ou por como queramos establecelo,
que se vinculen a unha serie de actividades de estudo, de divulgación e de conexión con outros actores, non? Isto conecta directamente con esa pregunta que facíades sobre o papel da colección do CEGAC en relación coa cultura galega da próxima década. Eu penso que se non se consiguen establecer relacións, contactos ou lazos con outros colectivos, son moi escéptico. Personalmente son moi escéptico de que amosando a colección solo consigamos ter unha amplia repercusión a nivel social. Como non se traballen pois as narrativas, o estudo, a investigación e, sobre todo, se establezan contactos ou vínculos con certo tipo de colectivos ou con outros actores que non están especializados no mundo da arte, eu son moi escéptico de que esa necesaria visibilidade da colección sirva para algo máis que para amosar en público o que de todos e todas, non? Eu creo que aí hai un traballo moi importante por facer, que é buscar esas alianzas, esas conexións con xente que non son do gremio especializado do mundo da arte, porque senón corremos o perigo de gustarnos moito a nos mesmos, non? Porque, de algún xeito, que boa colección temos, que magnífica é, pero se só vamos os que xa sabemos ou estamos máis familiarizados ou nos gusta máis, aí vai fallar algo. E na arte contemporánea é seguramente un dos grandes retos que ten, non só aquí, en calquera sitio, en calquera parte do mundo. Intentar reconectar e, sobre todo, dialogar, establecer diálogos con outro tipo de actores, de colectivos, de ámbitos do máis diverso, que se sintan, de algún xeito, identificados con moitos dos debates que están planteados nas obras de arte. O tema do feminismo, empezando polo tema do feminismo, a representación do xénero. De algún xeito, desde a arte se poden establecer moitísimos diálogos coa sociedade civil. O tema da memoria histórica, as fotografías dos lugares de fusilamento, as series de Jorge Barbie, de Bledan Rosa, traballos fantásticos en torno ao tema da memoria histórica, de algún xeito conectando con colectivos, con xente que de algún xeito poda, historiadores, etc. Pero se non se trazan esos diálogos é moi difícil. Eu vexo, pero en xeral, non polo CEGAC, en xeral, a arte contemporánea en xeral, non? Sí, a ti te refieres sobre todo a crear proxectos ou traballos con eses colectivos que poidan generar unha masa crítica ao mesmo tempo contidos de testemunhas, de teóricos, de escritas, etc. Sí, proxectos, iniciativas, diálogos, de algún xeito, abrir o museo a outros colectivos e dialogar, imaginarse novas posibilidades de achegarse á arte. Non solamente como un obxecto específico, como obxectos específicos de contemplación, sino activando diálogos e debates que vayan máis alá, non? De algún xeito que a arte sexa unha ferramenta máis en certos tipos de debates sociais, non? Entón, eso creo que é moi importante, non? E esa necesidade de conexión está aí, non? E unha maneira tamén de facer ver a necesidade da arte, a importancia da arte, non? Que de algún xeito a arte ilumina en moito sentido. Claro, ten un valor de abrir a mente, non? De amosarnos novas perspectivas sobre cousas que son temas de actualidade, non? E nada, finalmente, así se remato, o tema da relación do CEGAC coa universidade, eu penso que desde que comezou hubo esa relación, sempre foi unha relación intermitente, pero de cando en vez sí que habían colaboracións variadas, desde colaboracións para catálogos ata actividades ou seminarios. Nos en proxectos de investigación xa temos feitos algún que outro seminario de canais alternativos, o libro, por certo, un dos que se publicou a raíz deses seminarios que se celebraron aquí no CEGAC. E entón, de algún xeito, esas relacións sí que se foron establecendo desde o inicio, de modo puntual, colaboracións para algunha exposición, para algún catálogo, no que participamos así algúns profesores da facultade. Boto en falta, sin embargo, a creación de redes estables de investigación da que nos podemos beneficiar tanto a universidade como o propio CEGAC para facer estudos, investigacións en profundidade da colección, e despois boto en falta tamén máis a participación
de investigadores e investigadoras da universidade en publicacións tamén do CEGAC, non? Porque polo feito de, sin querer, obviamente, quitar mérito aos que xa están colaborando e facendo os catálogos, hai todas unhas novas xeracións de investigadores e investigadoras na universidade moi preparados, moi preparados, que poden contribuir pola vía da investigación a chegamento un pouco as análisis de moitas das intervencións, das exposicións que se levan a cabo no CEGAC. Entón, é unha pena, máis que nada, entendo que é unha pena non aproveitar esos recursos de xente que está especializando, que están coas teses, que leron a tese, e que dar un xeito pode enriquecer moitísimo a nivel de investigación os catálogos, non? E, sobre todo, como unha especie de advertencia tamén para non caer nun mal que foi moi recurrente, creo, moi habitual nos anos 90, para mí moi habitual, ¿no? Que era que se chaman a grandes nomes, a grandes firmas para que fagan un texto para o catálogo, que escribe moi ben, xente que escribe moi ben, pero que despois ese catálogo pasa o tempo e tampouco te topas con que houbera que demostre moita investigación en torno a certos artistas. O sea, son catálogos moi ben editados, a nivel visual fantásticos, con nomes de referencia que escriben moi ben, pero que logo a nivel de investigación deixan pouco poso, non? Entón, eu creo que é unha oportunidade moi interesante fortalecer lazos sobre todo sobre tamén profesorado, obviamente, pero hai unha xeración de novos investigadores e investigadoras que é unha pena que non participen máis porque escriben moi ben, son moi serios traballando e poden aportar un plus aí de investigación que pode enriquecer moitísimo xa cara ao futuro moitas publicacións e exposicións que se realizan no CEGAC, non? E nada máis. Moi ben, moitísimas grazas, Miguel Anxo. Estamos xustiños de tempo, sobre todo para Rosario, que ten que... bueno. Mañá repito de novo. Entón, Pedro... Vale, bueno, se queres... Sí, eu sei que xa non hai moito tempo, hai cuestións interesantes. Sí, gracias. Bueno, primeiro agradecer moito as vosas intervencións e a preparación, non? Compartir as vosas experiencias, os vosos coñecementos con un tema que nos incumba a todos de algún xeito, non? De feito, cando eu estaba a preparar as mesas redondas, tamén pensaba un pouco no que creo que era Miguel Anxo que falaba sobre Santi, sobre esa dialéctica, non, entre os centros de arte que marcaron os anos 90 e os museos, esta nova realidade de toma de conciencia sobre a madurez dos museos que vivimos no momento presente. Mirade, sin ir máis lonxe, ao que está pasando co Iván en Valencia. Co traballo que está a facer con a colección Serralves, acaban de abrir un novo pabellón que van a dedicar fundamentalmente a colección e a traballos alrededor da colección. MACBA están tamén traballando nunha ampliación moi problemática e conflictiva polo contexto no que está o MACBA, pero tamén teñen esa vontade. Son os pares, non? As institucións coas que o CEGAC históricamente ten dialogado. Ao traballo que está facendo BRF en Ártigo, que fixo o Segade no Cadoseme, agora en Madrid. Por, lamentablemente, o traballo mutilado da peor xeito posible de Juan Antonio Álvarez Reyes durante 13 anos no Museo de Sevilla, que traballou dunha maneira super seria coa colección, cun punto de vista tamén, é certo, distinto, ademais, non, a doutros tipos de traballos, o que creo que tamén é moi positivo, é dicir, non todo ten que ser clones do mesmo modelo, que eso tamén coñecemos. Despois de 13 anos, traballando cunha liña seria, con depósitos, con donacións, con compras, etc., dun día para outro, porque foi así, literalmente, os políticos o quitan do mapa. Para min, eu quedei perplexo, porque me pareceu que despois de tantos anos, xa décadas, non, de cometer os mesmos errores, volver á mesma historia de desandar o camiño tan dificilmente camiñado é un erro que a min, desde logo, deixame perplexo. Non entendo como a estas alturas podemos seguir xogando a iso.
En fin, hai esa diferencia, non, entre eses museos tan pendentes do contemporáneo dos anos 90 da que falaba Miguel, e esta toma de conciencia sobre un modelo máis maduro, sobre todo creo que a palabra para min clave, que creo que apareceu nas 3 intervencións, especialmente cando falaba Rosario, é o de sustentabilidade. Estamos a falar de sustentabilidade por todas partes na sociedade, e esa idea de traballar cos recursos que están aí, decía Rosario, é algo imprescindible hoxe en día, non? Creo que esa idea da institución desde o punto de vista do museo, da duración dos traballos a longo prazo, dos planes directores para as institucións, etc., etc., non é urxente, non podemos esperar máis por elas. En paralelo a iso, eu creo que tamén iso é un reflexo un pouco do que quixemos crear con estas mesas mesas redondas, conversacións alrededor da colección. Eu creo que igual que hai ese cambio dos centros aos museos desde os anos 90 hasta o presente, eu querería ver tamén un cambio dun modelo personalista que era propio dos anos 90 e que sigue de algún xeito, dunha forma ou doutra, estando tamén moi presente porque a sociedade na que vivimos é a que prima ese tipo de modelos, a outros tipos de modelos de traballo máis colexiados, máis colectivos, nos que os especialistas, os profesionais, teñamos unha voz, pero a sociedade civil tamén teña moito que dicir, non? Creo que eso só pode ser en modelos de traballo a longo prazo, modelos estables, con planes directores, nos que haya, por suposto, unha dirección, un liderazgo que tente mobilizar iso, pero non pode seguir sendo o director de fulanito nin de menganita. Os museos teñen que ter a súa propia identidade, a súa propia historia, non? Seguir redundando nese modelo de personalismos creo que é un grave erro. Bueno, eso son preliminares que quería decir, no me voy a extender, pero solamente felicitarnos porque creo que en esta hora e pico que falamos, seguro que mañán, cando coas persoas que van a falar, Sara Donoso, David Barro e Juan de Nieves, que chegará mañá de Madrid, vai a seguir sendo a tónica. Houbo moitísimo contido no que les dixeron, estaredes de acordo conmigo posiblemente, e eu vou simplemente a puntualizar telegráficamente algunhas cuestións que suliñei especialmente. Con Iñaki, por exemplo, non hai un documento público sobre as liñas das coleccións. Evidente, eu creo que iso é algo outra urxencia, non? Empezando polos profesionais, necesitamos saber que esta colección a onde quere ir e como podemos contribuir a ela, non? Ten que haber un documento público, pero iso non é que falte no CEGAC. Eu tamén estaba asombrado que con toda o ruído, o barullo que se formou alrededor do cambio de dirección no Reina Sofía, ninguén preguntase cal era o plan director do Reina Sofía. Deixou Manuel Berjavier un plan director? Hai un plan director que o novo director teña que cumplir, porque fixo un traballo magnífico en 15 anos no Reina Sofía, pero supoñemos que non rematou o seu traballo, non? Que haberá unhas liñas, unhas necesidades, unha serie de prioridades nun Museo Nacional como ese que teñan que ser implementadas, non? Ninguén nin preguntou por ese asunto, nin eu creo que a estas alturas tampouco sepamos si o Museo Nacional Reina Sofía de Madrid ten un plan director, supoño que ten, pero polo menos non se fixo público ou non se quere transparentar, non? Bueno, pois eso aquí en Madrid, en todas partes, eu creo que é un dos elementos fundamentais. O tema das sinerxias entre as institucións, da que falou Iñaki, por exemplo, a onde van as obras dos premios Díaz Pardo, dos premios Auditorio, como se pode crear sinerxias entre as institucións, e iso creo que ten que ver tamén co que decía... por exemplo, con algo que decía Miguel Anxo, cando falaba, por exemplo, da importancia das fotografías de Ana Turbao. É certo, eu comparto, non? Estou de acordo que é unha voz que debería estar, ou un traballo que debería estar presente nun relato, non? Dunha exposición permanente da CEGAC, pero temos a sorte de que Ana Turbao, corríxeme, Rosario, se me equivoco, depositou no Consello da Cultura Galega o seu legado, non? Iso é magnífico, iso é magnífico. Pois, se está no Consello da Cultura Galega a Xunta de Galicia, pois é evidente que esas redes teñen que suceder. Igual, eu pensaba, cando falaba Miguel, todo ese material de arquivo, material gráfico, por exemplo, non? Hoxe en día os museos traballan moito con esa duplicidade, a exposición incluso en
certo sentido, tamén apunta a iso, a través da arte conceptual, entre a idea da obra de arte e o arquivo. Bueno, pois outra moi boa noticia que houbo por esa posibilidade de crear sinerxias, non? É dicir, de que non, o mellor a colección non ten que soportar todo o peso ou toda a presión de todas esas necesidades, senón que ten que ser algo planificado de un xeito un pouco máis amplo. Unha moi boa noticia que eu me felicitei hai pouco que publicou a Consellería de Cultura, e que estou tamén a expectativa de ver cara onde vai a ir, é o depósito do arquivo do Colexio de Arquitectos de Galicia, que estivo a punto de ser botado a basura no momento da crise, cando tiveron que deixar moitos dos locais nos que tiñan eses arquivos. Bueno, pois moito dese arquivo do Colexio de Arquitectos, é dicir, todos os proxectos, os debuxos do Colexio de Arquitectos, sobre todo dos anos 70 en adiante, hai unha parte que lamentablemente parece ser que se perdeu nese momento, pero hai outra parte que vai ser depositada, non sei se na hemeroteca ou no Arquivo de Galicia, na Cidade da Cultura. Bueno, pois non falamos de arquitectura, non? Xunto a todas estas cuestións das que estivemos a falar que faltan ou necesidades ou campos, núcleos que habería, pois a arquitectura evidentemente debería ser outro, non? E aí temos unha posibilidade de colaboración. Bueno, o deixo aí porque non temos, hai moito que falar, pero non temos moito tempo e non quero ocupar. Moi ben, Pedro. Creo que algunhas destas cuestións poderíamos recuperadas mañán, despois da intervención do resto dos compañeiros, porque sí merecen un certo debate, non? Entendo que tamén hai toda unha serie de cuestións que están apuntadas aquí que sería importante terlas en conta e tamén ver quais son eses contextos que impiden moitas veces que se cheguen a formalizar eses plantexamentos que estamos vendo como necesidades, non? Entón, bueno, eu pecharía aquí, non sei si hai alguna pregunta, alguna cuestión. Sí, Lourdes. Bueno, eu escoitando efectivamente unha colección é o núcleo dunha institución, pouco menos, pero non pode caer o peso. Entón, vendo a visión que ten a construción de que se está a debatir, eu tamén, dende fora, digo, onde está a construción de futuros? Quero dicir, a visión dun futuro que, quero dicir, que as institucións temos que construir, a ver se me entendedes, que futuro queremos desear. Entón, en ese sentido, o mellor, a misión e a visión da colección debe de estar nesta complexidade que temos na contemporaneidade, non? O sea, e o que di Miguel Garanxo, estudar un pouco realmente esas narrativas e ver o que... Porque está moi ben coleccionar, sí, pero temos que darlle tamén saída a problemas e contextos. Eu penso que o CEGAC é un sitio moi potente nese sentido. Quero dicir, non sei que vos parece, porque vendo, por exemplo, outros marcos estratégicos de outras institucións falan do paradigma, pero é que o paradigma xa levamos moito tempo cambiado, agora estamos noutra cousa. Non sei se estades de acordo ou que pensades. Queres responder ti? Sí, nada, sí, un pouco que, claro, a postura que penso que coincidimos un pouco nesa necesidade de establecer diálogos un pouco e sacar o debate fora, no? En torno a partir da arte ou servíndonos da arte, establecer debates e ampliar un pouco a comunidade, non? Un pouco, de algún xeito que se vexa que sí que se pode dialogar coas obras de arte e plantear preguntas e que vayan máis aló, no? do que a propia especificidade do artístico, no? Quero dicir, trátase simplemente de confrontar e de abrir un pouco, no? os debates, no? Que se non é moi difícil justificar, no? De algún xeito un traballo moi específico, sobre todo a ollos da sociedade, non? Un pouco, de algún xeito, teñen que ver que aquí se producen cousas e debates e unha reflexión moi necesaria sobre os asuntos que nos competen como sociedade, non? E eso implica eso, un pouco un
unha apertura, ¿no? A outros públicos, seguramente, ¿no? E outros asentes. Sí, ou outros colectivos, outros sectores, ¿no? De algún xeito, ¿no? Buscar tamén. En todo iso, que non sea un elemento proactivo, ¿no? Sí, sí, incluso pensando tamén en outras disciplinas artísticas. Tamén incentivar tamén, ¿no? A parte de colectivos, memoria, claro, de algún xeito, dialogar con, pero tamén aprendendo dos outros colectivos que moitas veces non suelen pasar polo museo, pero que teñen moito do que podamos aprender, ¿no? Sí, aí eu quería engadir quizáis o que ten sentido para esta pregunta, para esta cuestión, é vincular a colección coa investigación, que era de algún xeito tamén o teu reclamo, non? Esa necesidade, porque unha colección sen esa investigación, temos o exemplo do proxecto que organizou Pedro para completar esa para hacer fichas de pezas da colección nun período determinado, pero hai moitos campos máis que se poden aplicar justamente a investigación, non? Iso é un dos objetivos das coleccións tamén, non? A colección non é solamente coleccionar, a colección hai que catalogala, hai que mantela, hai que difundila, e penso que a investigación é fundamental, non? Por eso o que, bueno, fixeches me parece extraordinario porque, bueno, perdón, porque é unha maneira de marcar, digamos, unha forma de traballar, non? E creo que eso é absolutamente fundamental. Se non teñen sentido as coleccións, senón o que estamos facendo é guardar elementos, acumular sin ton ni son, é dicir, porque al final eso te pode desbordar, non? Pero por iso creo que o tema da colección permanente, máis alá da imposibilidade física, non? Que neste momento é evidente, aínda que, por exemplo, as salas de arriba, como decíamos, non? Que son as que SISA concebiu para a colección, e ademais, non é porque SISA o diga, senón porque efectivamente son as salas que teñen unha versatilidade e unhas características que poderían ser idóneas, non? moi flexibles, non? Para traballar nesa dirección, poderían ser o espazo dunha programación rotatoria, pois con os distintos núcleos, non? Que eso, por suposto, seguro que levaría moito tempo, e daí a X tempo pois se vería, non? Si despois habería outras necesidades ou non. Pero o que quero decir é que unha colección permanente debería de ter esa capacidade de permanencia, exactamente, de duración, que facilitase ese tipo de vínculos máis próximos co local, sostidos no tempo. É dicir que feito, falamos, Santi, lembrarás, cando eu propuxen esta exposición, unha das primeiras ideas que te plantexei foi a posibilidade de que a exposición durase 9 meses ou un ano. Que por unha banda pode sonar como un pouco egocéntrico, non decir a miña exposición tanto tempo, pero que en realidade ten a lógica da sustentabilidade, é dicir, facede rendible esta exposición durante máis tempo, dedicade recursos a outras cousas que non serían a sustitución de exposicións continua, e fagamos precisamente un programa de actividades ambicioso que lle dé contexto a ese relato, non? Por motivos fundamentalmente administrativos, non? Por o que puiden entender, eso non é tan fácil como parece dito deste xeito, non? Pero creo que sería un dos xeitos de convertir unha colección permanente, se xa por fragmentos ou dun xeito máis global, nunha ferramenta pedagóxica, que é o que ten que ser, tamén nese sentido de, como decía Rosario, de derivar que historia queremos contar, cal é ese relato, e máis alá. Eu creo que, ademais, estou de acordo, non? Que unha colección permanente ten esa capacidade, non? De xerar eses vínculos máis profundos, de crear ese tipo de lecturas a través de marcos teóricos, etc., etc. Pero, sobre todo, eu estou convencido, en relación a esa pregunta da relación con Galicia, que unha colección permanente do CEGAC, hipotéticamente vista en conxunto desde os anos 50, porque aí é onde comeza, non? Despois se podría debatir se é o comezo ideal ou non, pero digamos, desde aí en adiante, nos daría unha visión da historia de Galicia posiblemente moi distinta a outras das que xa coñecemos. Posiblemente empezaríamos a vernos a nos mesmos, a ver o reflexo, o noso propio reflexo, empezando, por exemplo, porque sería unha historia de Galicia nun contexto estatal e internacional. Por exemplo, sería que é Galicia no mundo
desde os anos 50 en adiante. E eu estou convencido que aí hai moitísimas obras, moitísimos contextos, núcleos que falan de temas que vinculan a Galicia, por exemplo, a ecoloxía, por exemplo, a memoria histórica, o feminismo, o territorio, A migración. a migración, evidente, hai moitísimos temas Territorio. que con artistas galegos e non galegos, galegas e non galegas, serían capaces de crear realmente unha historia distinta de outras que xa coñecemos, non? E ese creo que non é un obxectivo ao algo menor, non? E o vemos noutras coleccións, non? O que non é moi diferente do que fixo Manuel Borja no Reina Sofía, non? O relato, estemos de acordo ou non, co relato que fixo Manuel Borja no Reina Sofía, ofrece unha historia alternativa de España dese tempo, non é? Pois, bueno, é un problema de escala, simplemente, non? Aquí debería de ser posible tamén. É posible, hai que ver. O espazo pode ser outro. Non necesariamente ten que estar aquí neste edificio. De un xeito global de toda a colección, sí, porque non cabe, evidente. No, pero que se pode pensar en una, justamente en una rede onde este espazo está conectado con outros espazos en Santiago ou pode ser en outros lugares onde esa colección permanente poida ter un lugar de visibilidade, ¿no? Bueno, se me permitides, eu, se non fose unha arquitectura tan desastrosa, eu diría directamente na Cidade de Cultura de Galicia. Non sei se habería posibilidades nese sentido, pero vamos, é evidente. Ya daréis unha función social importante. Pasa que aí hai un hándicap, bueno, político tamén, é certo, non? De política cultural, de que se quere facer ali ou non, e despois espacial e arquitectónico, é o que é. Pero Falabas tamén dun Cegante en Vigo, outro en Lugo, Bueno, esas son cuestións como entendo que son máis coyunturais. Non hai un plan definido, nin pensado. É dicir, antes de poder facer unha extensión é preciso reforzar, porque para todos estes traballos de colección, de investigación, etc., fai falta un reforzo do equipo, que o equipo sexa non só capaz de poder realizar eses traballos, sino ter ser o número suficiente para podelos levar a cabo. Cando ti comentabas o tema das coleccións, de outras coleccións como a do MAC, por exemplo, nun momento determinado se pensaba que entre o Concello da Coruña e a Xunta de Galicia podían plantexar justamente o depósito desa colección ou ben na Coruña ou ben en Santiago, vencellarlo ao CEGAC ou non, pero claro, para facer esa operación aquí, polo menos, se precisaba de unha serie de persoas que puideran revisar toda a colección. Neste momento, por exemplo, non temos unha restauradora estable, é dicir, ten unha reducción de xornada por cuestións de conciliación e, polo tanto, a capacidade é enormemente limitada. Si os equipos non teñen a capacidade de levar a cabo os proxectos, non podemos plantexar os proxectos como efectivamente realizables. É o que pasa, comentábamos agora recentemente o tema da colección permanente do Reina Sofía. Hai salas que están pechadas por falta de persoal de vigilancia. Desde prácticamente despois de 3 meses de abrir. Foron salas que foron tamén o centro da polémica, pero en calquera caso quedaron pechadas de maneira primeiro provisional e depois prácticamente definitiva. Era a gran presentación da colección en un museo nacional.
ese é un problema que teñen en realidade todos os museos públicos, todos, aínda que hai unha diferencia de proporcións entre uns e outros. E tamén xente que, falando da colección de Reina Sofía, xente que coñecemos que estivo traballando para incorporar obras para a colección foron xente con contratos temporais de prácticas, como que allí, ¿no? Pues bueno, que tampouco... Pero bueno, podría ser eso que falaba Miguel Alonso, de investigadores traballando... Relacións con a universidade. Exactamente. Sí, convenios Eso que podría ser. convenios de investigación que permitan precisamente llevar a cabo ese... Recordo na colección Caixabanca que fixemos un convenio coa Universidade da Coruña para a catalogación dos fondos da colección. Estuvieron... Pero era de ricos. No, non eran ricos, no. Eran unhas becas que se lles daban a, yo creo que eran 7 ou 8 persoas, estuvieron traballando, bueno, comigo no espacio da colección, se lles montaron un equipo de ordenadores, se fixeron unhas fichas de catalogación e a partir de aí precisamente se fixe un programa onde se collía información para a página web, ¿no? E eso yo creo que traballaron 1 ano e medio. Claro, eso foi importantísimo porque era un traballo que se non era así era imposible facelo, ¿no? Claro, sí. E, bueno, non sei, penso que eso se podería que mellor facer a través da universidade, Sí, non? é moi factible, eu creo que é unha das vías que hai que traballar así. Traballar. Porque se esperas a ter un equipo quizá máis estable, iso vai ser moi difícil. Moi complicado. Perdón. Ben, si vos parece, vamos a pechar aquí. Moitísimas gracias pola vosa asistencia. Vémonos mañán na USC. Mañá sigo falando do mesmo na aula 10, na aula magna da Facultade de Educación e Historia. Esperamos.